Gracias a anfitriona. Ben, bos días, benvidas, benvidos. Un saúdo tamén ás persoas que nos siguen por streaming. E un placer para min sustituir a presidenta do Consello de Cultura Galega, que está nunha viaxe institucional e, polo tanto, non nos pode acompañar hoxe. Pois neste saúdo, nesta benvida, neste acto de apertura, non vamos a decir inauguración, que é así un pouco pomposo, dunha destas sesións. Eu creo que xa teño comentado, Celia, acompañándovos tamén na apertura de algunha outra, que son eses espazos para pensar cos que o Consello da Cultura Galega ten un compromiso radical, non? É dicir, creo que unha das funcións desta institución debe ser esa, debe ser a de abrir ámbitos físicos e materiais tamén para pensar. Pensar precisa vagar, precisa tempo, precisa un certo compromiso coa profundidade, non é algo que se improvise. Nos tempos que corren é imprescindible, como xa non máis que como exercicio casi de supervivencia. Necesitamos pensar para rearmarnos ética e intelectualmente, para sobrevivir nos tempos complexos e convulsos como estes que nos está a tocar vivir. Pensar parte moitas veces, casi sempre, debería, polo menos as persoas que nos dedicamos á investigación, estamos afeitas a traballar así, non? Pensamos a partir dunha pregunta, sempre que nos facemos, iso que chaman agora pregunta de investigación, ese sempre, non? A dúbida que desencadea o proceso de reflexión, de análise, de pensamento, e a pregunta que abre este espazo de pensamento pois é unha pregunta que moitas persoas se fan, nos facemos neste momento, por que medra a ultradereita? Eu estou convencida que esta xornada tan ben pensada, con persoas convidadas que teñen tanto que achegar, pois vai fornecer argumentos, ideas, tamén ferramentas coas que combatir a ese inimigo. En fin, isto é importante, unha linguaxe épica da que nos deberíamos, e bélica, da que nos deberíamos tentar afastar, non? Pero, bueno, ás veces hai que pelexar coas propias armas do inimigo. Por lo tanto, decía que esa pregunta vai tentar atopar hoxe aquí, neste foro, nesta sesión, neste espazo de pensamento, argumentos, ideas que son imprescindibles para poder seguir mañá, sair á rúa, seguir vivindo e seguir combatendo pois efectivamente algúns dos grandes inimigos do noso tempo, ese fascismo mutado que nos asexa de cote e que está detrás de tantos outros perigos concretos e materiais que están aí, a guerra, o xenocidio, a represión, a falta de liberdade. Falábamos antes informalmente da ameaza á liberdade de cátedra, que o reitor da nosa universidade decía aí uns días, nunca pensamos que nos sentiríamos así, de súpeto nos decatamos de que é posible. Xa que logo, pois, parabéns á sección por organizar, Celia, aquí como coordinadora, penso que un foro tan acaído. Moitas grazas ás persoas convidadas polo esforzo de vir, de estar aquí, de pensar e de fornecernos materiais para a reflexión. Bo día, pois eu pola miña parte como coordinadora da sección de pensamento do Consello da Cultura Galega, que é quen organiza esta xornada, quero darvos as grazas en primeiro lugar ás persoas que estades aquí e que participades nesta xornada a un e outro lado da mesa e a que nos siguen efectivamente ao outro lado da pantalla. Tamén a Dolores Vilavedra, que en ausencia da presidenta é unha moi digna representante desta magnífica institución. Unhas breves palabras simplemente de presentación da xornada, posto que do que son temas e ponentes xa se van a encargar as persoas que moderan, presentan cada unha das charlas, que ademais son todas elas membros tamén da sección de pensamento.
onde nos ven preocupando desde hai tempo e ocupando as cousas que suceden na nosa sociedade contemporánea, e non porque sucedan precisamente por azar, en virtude de leis físicas, sino porque, ao final, as decidimos ou non las deciden, ou decidimos que persoas están tomando aí decisións máis ou menos de carácter racional ou mesmo irracional. E nese sentido, cousas que están moi entretecidas e que teñen moito que ver xa teñen dado lugar a actividades que temos feito no pasado e que continuamos programando para o futuro. Non a título, lóxicamente, exhaustivo, pero sí como é un fío conductor desas cousas que, como digo, nos van ocupando e preocupando, sí que me gustaría citar algunhas por esa conexión que hai entre elas e entre as propias actividades que programamos. Por exemplo, tivemos con nós a Joaquín Urías, profesor da Universidade de Sevilla de Dereito Constitucional, falando da calidade da democracia. Ou programamos unha xornada alrededor dos medios de comunicación. Teremos, nos pensarmos que nos quedan deste ano, de setembro, ao fiscal Carlos Varela, falando dos dereitos humanos, dos dereitos fundamentais nos distintos espazos de conflicto. Ou remataremos ou pensarmos tamén en novembro con Daniel, perdoade que agora non lembro o apelido, pero un inspector de educación, falando dos desafíos educativos, tratando de mellorar, pero partindo da situación real que temos neste momento, no diagnóstico. Ou teremos tamén o 4 de novembro unha xornada titulada Sen Ítaca con Esperanza, arredor do legado de Juan Ramón Capella, unha persoa que desde o mundo da filosofía política e xurídica, un legado colectivo, tanto reflexionou tamén arredor do mundo dos dereitos e da democracia, como un proceso, como distintos niveis de democratización, non é algo que se dé en termos absolutos en cada momento. E, de alguna maneira, hoxe aquí se condensa, lóxicamente, igual é absurdo dicilo, pero non empezamos nada, nin o imos rematar, pero pretende ser esta xornada un elemento máis de reflexión que nos axude a situármonos diante das cousas que están pasando e que nos sorprenden e que nos cuestionan desde moitos puntos de vista colectivamente. E por iso aquí, en algunha medida, eses flecos, eses eixes temáticos tamén están alrededor deste título que efectivamente ás veces tamén se pretende un pouco provocar para estimular esa reflexión, esa pausa, e utilizando efectivamente ás veces a linguaxe do inimigo que el tamén pervirte tantas outras, este votar ao inimigo porque medra a ultradereita. E aquí vai estar presente, e como non pode ser de outra maneira, os medios de comunicación, porque a Constitución recolle unha serie de dereitos e liberdades, pero cando fala de información ten un adxetivo que é determinante, é información veraz, non é calquera información. E iso é sustantivo, porque sin esa información veraz e sin esa boa información, a calidade da democracia está aí nun brete bastante difícil. Ou tamén estará presente a educación, porque, lóxicamente, a xente que está neste momento no sistema educativo, en concreto na secundaria, en 5 minutos vai exercer o seu dereito ao voto. E non só o seu dereito ao voto, porque a democracia non é votar en cada proceso electoral de cada 4 anos ou o período que sexa. E a cuestión é que cidadanía crítica hai aí para valorar esa información e despois para, en función de todo iso, tomar decisións que nos van a afectar colectivamente. Todo iso é do que imos falar hoxe e que nos programamos con eses criterios que nos parece, lóxicamente, tanto polos temas como pola xente que tivo a amabilidade e a cortesía de aceptar o noso convite, como é o caso de Jesús Ceberio, que xa está aquí, que vai ser o primeiro ponente, polo menos achegar elementos de reflexión que nos axuden individual e colectivamente a enfrontarnos a situacións
que en parte son novas porque nunca sucederon, nada se repite miméticamente, pero que a menos de 100 anos de un holocausto estamos vendo imaxes que son realmente demoledoras precisamente por esa proximidade histórica, de que aínda hai xente que pode contar o testemunho de primeira man e, polo tanto, esa preocupación motiva esta xornada e eu creo que, como decía, aínda que lóxicamente non imos dar respostas que resolvan, oxalá, xa nos gustaría que a Comunidade estivera, pero sí creemos que é moi importante, como decía Dolores Vilavedra, estes espazos que nos permiten pararnos a pensar que eso xa per se na actualidade é revolucionario, porque non temos eses tempos ni eses espazos sin os cales é imposible ningunha transformación digna de tal nome que precisa lóxicamente, unha parada para tomar decisións coas que creamos que algo podemos mellorar individual e colectivamente, que é moi, moi necesario. Así que moitísimas grazas a todas as persoas que o facedes posible e que damos a escoita de cousas que seguro van ser moi interesantes. Moitas grazas e que sexa unha xornada moi produtiva. Grazas.